O enfermeiro da noite. O Hospital São Vicente sempre teve unha atmosfera pesada. Mas desde que o enfermeiro da noite chegou, o ar parecía aínda máis denso, carregado de un medo inexplicável. Ele trabalaba no turno da noite, un home malto e magro, con un sorriso que nunca alcanzaba seus solos fríos. Os pacientes comezaran a morrer. Mortes inexplicáveis sen causas aparentes, paradas cardíacas, falencia de órganos, como se a propia vida tivese sido sugada deles. A equipe médica estaba perplexa, sen respostas para o que estaba acontecendo. E unha enfermeira, chamada Ana, comezou a notar algo estrano. O enfermeiro da noite sempre estaba presente nas salas dos pacientes que morrían. Ele chegaba pouco antes da morte como se soubese o que ia acontecer. E aquele sorriso era como se ele estivese se deliciando como sofrimento aleiro. Ana comezou a investigar. Ela basculou os prontuarios, analizou os horarios, comparou as mortes e encontrou un padrao. Todos os pacientes que morreran estaban sabos cuidados do enfermeiro da noite. E unha noite, Ana decidiu seguilo. Ela o viu entrar no cuarto de un paciente terminal, un home velo e frágil. O enfermeiro da noite fechou a porta e Ana colou o ouído na madeira. Houbo susurros, sans estranos, como se estivese recitando algo en unha lingua desconocida. De repente, un grito agudo cortou o silencio. Ana arrombou a porta e viu o enfermeiro da noite encima do paciente, como solos vermelos e as maos tremendo. O paciente estaba morto, o rosto contorcido e unha expresa o de puro terror. O enfermeiro da noite se virou para Ana, o sorriso distorcido e unha careta monstruosa. Ele disse: "Eu sou a morte, eu sou a noite, e Eguea, voce será mina próxima vítima." Ana correu, desesperada, mas ele a alcanzou. A última coisa que ela viu foi o sorriso do enfermeiro da noite. Antes de tudo ficar escuro, dicen que o enfermeiro da noite aínda vaga pelos corredores do Hospital São Vicente en busca de novas vítimas. Se voce ou oír pasos na madrugada, ou sentir un arrepio na espina, corra. Ele pode estar vindo para voce. As lendas susurran sobre a origen do enfermeiro da noite. Dicen que ele non era humano, mas sin unha entidade antiga, aprisionada nas profundezas do hospital a séculos, e unha criatura que se alimentaba da dor e do sofrimento dos doentes, esperando o momento certo para se libertar. O diario encontrado por Ana revelou máis do que apenas os detalles macabros das mortes. Ele contina rituais obscuros, invocações a entidades demoníacas e desenos de un símbolo estrano, e unha espiral de osos que parecía pulsar con unha energía maligna. Ana descobriu que o Hospital São Vicente foi construído sobre un antigo cemiterio indígena, un lugar onde sacrificios humanos eran realizados en rituais macabros. O enfermeiro da noite era a personificación do mal que ali residía, despertado pela dor e pelo sofrimento dos pacientes. As mortes non eran apenas asasinatos, mas sim oferendas, parte de un ritual para libertar a criatura de ese o aprisao. A lúa vermela era o sinal, o momento en que o veu entre os mundos se tornaba máis fino, permitindo que o mal se manifestase e meseu a forma máis pura. A criatura que emergiu do corpo do enfermeiro da noite era unha abominación, un ser de pesadelo con tentáculos, que se contorcía miolos que brilaban, como a luz da morte. Seu rugido ecoaba pelos corredores, un son que gelaba o sangue e paralizaba o corazao. Ana, mesmo en seu terror, percebeu que a única maneira de deter a criatura era destruir o símbolo da espiral de osos, afán de seu poder. Ela lutou, desviando dos tentáculos, esquivándose das garras afiadas, até que conseguiu alcanzar o símbolo, grabado en unha parede da sala de cirurgia. Como un grito de furia, ela arrancou o símbolo da parede. A criatura urrou de dor, seus tentáculos se contraíran, seus solos se apagaran. Ela se desfece en pó, un punado de cinzas que se disipou no ar. Mas a vitoria de Ana foi amarga. Ela estaba ferida, traumatizada, asombrada pelas imagens do horror que testemunou. O Hospital São Vicente nunca máis sería o mesmo, manchado para sempre pela escuridao do enfermeiro da noite. E dicen que, en noites de lúa vermela, susurros estranos aínda poden ser ouvidos nos corredores do hospital. O eco da criatura que foi derrotada, mas nunca
nunca destruída completamente, un lembrete de que o mal ainda espreitan as sombras, esperando o momento certo para resurgir.